Pois a miña intervención xira ao redor da situación da muller e das relacións laborais, na idea, na realidade da discriminación laboral da muller, tanto no acceso ao emprego como tamén no desenvolvemento da relación laboral, atendendo á situación de xornadas parciales, as dificultades de conciliación da vida laboral e familiar, e tamén aportar, achegar algunhas posibilidades de solución, fundamentalmente no ámbito da conciliación, a través da idea da corresponsabilidade dos pais e das nais en relación cos fillos como elemento de superación desta situación de discriminación. Da situación de discriminación, de triple discriminación que viven as mulleres con discapacidade no rural aquí en Galicia, non? E sobre todo esa discriminación que influe no seu acceso ao emprego, xa que sufre unha triple discriminación polo feito de ser muller, polo feito de vivir no rural e polo feito de ter discapacidade, non? Entonces no acceso ao emprego, non? A hora de poder ter unha opción laboral, a parte da situación eso de vivir un pouco no rural, o illamento que se ve sometida, e despois un pouco tamén polo feito de ter discapacidade, non? Porque realmente hai unha sobrecarga o ter que responsabilizarse das tarefas domésticas e das cargas un pouco que se lle atribúen, non? Polo feito de ser muller. As dificultades que se atopan as vítimas de violencia de xénero cando, por fin consiguen ou tentan escapar do seu inferno, tentan incorporarse ao mundo laboral. É unha problemática bastante descoñecida aínda, porque non se teñen en conta moitos factores, como é o seu estado psicolóxico, unhas condicións tanto físicas como psicolóxicas moi mermadas, e que realmente requerirían unhas medidas e uns cuidados específicos que, por desgraza e por moito que se nos venda, aínda a día de hoxe non se teñen.